Parece que xa soa a voz divina na capela. Bueno, boas tardes, moitas grazas por vir ata este lugar tan incrible que abriron aínda fai ben pouquiño. Dá gusto que se compartan e se colectivicen estes lugares tamén para cousas como as de hoxe. Eu son Iseba Gilda e veño a aportar un grauiño a esta xuntanza dende a Asociación de Narración Oral Galega, NOGA. Veño porque a min gustame moito falar e dis que hoxe vimos falar aquí de algo tan lindo como soños e como utopías. E a min a cousa parece que me tirou da pataquiña. Porque os soños teñen como un algo, unha materia, teñen como unha substancia. E cando alguén soña, pero soña algo que tamén outras están a soñar, entón hai algo como que as conecta, unha especie de fío, unha especie de rede, quedan conectadas como nunha arañeira. De maneira que cando unha soñadora se pon a construir sobre ese soño, ese fío ténsase e as outras notan como vibra, notan como tiran dela e súmanse a construir tamén. Isto pasa, entón, que nos soños se transforman esas realidades nunhas dúas dimensións dese fío a esas tres dimensións cando xa se colectivizan e se empeza a construir nelas, entre varias. Entón, isto a min non deixa de fascinarme, porque estes soños son entón como mapas, son como trazado para que a xente poña esas novas peciñas cara a unha nova realidade. Non só sirven de mapa, senón que tamén sirven de substrato. Son como a terra, os soños, en realidade, son a terra firme na que chantan os pés as soñadoras, aquelas persoas que se deciden a transformar a realidade. Así que, neste sentido, pódese dicir que as soñadoras son ou somos as que temos os pés na terra, porque se nos dá por levar os soños á realidade. Isto pasa cando se colectivizan, efectivamente, porque cando non, as soñadoras quedan revoloteando en torno a aquel fiiño que acaban enmarañándose como unha especie de abella enrollada na arañeira en vez de coa súa colmea. E as utopías, tamén hai moitas, houbo moitas, algunhas escritas por sobre un papel, outras exercidas ou impostas por outros sobre un pobo, pero outras utopías foron soñadas colectivamente e son esas, entón, as que transformaron a realidade e hoxe xa de tan reais que se volveron, xa case nin as distinguimos. E é bonito rescatalas e falar un pouco delas. O que pasa é que para nós animarnos a cambiar as cousas, a mudar, temos que estar un pouco incómodas. Porque cando se está cómoda, xa non cambias nada. E é por iso que, xustamente nos momentos máis duros, máis peliagudos, as soñadoras empezan a tecer xuntas e empezan a transformar as realidades. E esas son as utopías das que vimos a falar hoxe. Por iso, esta primeira historia que vos traio se dá no tempo da Guerra Civil, que non é precisamente unha época especialmente alegre. Pero, entre outras explosións, neses tempos, neses anos, aconteceron outras explosións de soños colectivos. Pretiño de Málaga había un tal marqués que herdara, como non, unhas boas terras. Tiña unhas hectáreas, unha enorme extensión de terras nas que tiña chantado un cortijo.
no medio do seu coto de caza. Porque ali, tradicionalmente, chegar a súa familia a relaxarse como marqueses, matando animais e descansando das penurias da vida dos nobles que teñan, que sei eu. Pois pasou as súas mans. O que pasa que cando a Fronte Popular foi expropiando aquelas terras, pois colleu por patas e marchou a vivir ben a territorio nacional. Non vos preocupedes polo marqués, vale? Non sufrades por el, todo bien. Entón, aí, nesas terras que nese momento estaban baldías, era un coto de caza, era todo marrón, había algunha pedra, sabes? Algunha ciñeira que daba por aí esparexida para darlle sombra a un coello, pero tampouco che había moito máis que ver. Bueno, perdón, que tamén estes prexuizos que temos galaicamente. O caso é que esas terras, baldías, ermas, nas que case moito non había, foron tomadas por multitude de persoas que chegaban de Málaga, pero tamén de outras poboacións, con ánimo de traballar xuntas. Foron tiradas por aquel soño colectivo e se puxeron a traballar. Cando a un soño colectivo se lle suma o traballo, entón dá lugar á historia, pasan cousas como esta. Porque ali chegaron dúcias e dúcias de persoas a traballar arreo, puxéronse a cultivar todas aquelas terras, comezaron a reforestar, increíble, o que aquela terra podía chegar a dar e a convertirse. Deu de comer a moitísima xente, daba de comer a poboación dali, daquela colectividade que así deran en chamarlle a estes experimentos, a estes soños colectivos, pero tamén a cidade. Ali no Cortijo, pois puxeron unha biblioteca, colectivizaron tamén todo o que tiñan, pois os libros, as guitarras, algún instrumento que tiñan por aí, colectivizaron as ferramentas, os apeiros, todo o que tiñan a man. Fixeron tamén un laboratorio para investigar, un laboratorio para facer os seus experimentos, sobre todo de cara ás melloras agrarias, pero non só. Ali, por exemplo, no laboratorio deste Cortijo, estaban tamén investigando sobre como mellorar a educación daquela nova ciudadanía, daquel novo mundo que estaban construindo, e descubriron algo brutal, non o ides crer. Foron punteiras neste descubrimento, abriron unha liña de investigación que aínda hoxe hai xente que dalle en seguir sobando. Resulta que descubriron que non había nada, absolutamente nada, na bioloxía da muller que a impela a facer punto de cruz de forma compulsiva. E que tampouco había nada na bioloxía da muller que a impida resolver complexos problemas de enxeñería hidráulica. Bueno, así que, pois, Margarita, unha das protagonistas desta historia, unha nena que foi ali coa súa nai, Rosa, puido estudar na capela do Cortijo, que quedou convertida en escola. E puido estudar exactamente o mesmo que estudaban os seus compañeiros varóns. Cousas veredes. Había incluso, naquel Cortijo, había incluso cine, porque sabían montalo ben. E facían venres de migas peli, que tamén sabían de juerga. E tamén viñan compañías de teatro que pasaban por todas as vilas, as aldeas onde había colectividades, a tamén esparexer un pouquiño os risos e a compartir as bauas daqueles tempos. Rosa, a nai de Margarita, era costureira. Cando pirou pa lá, colleu unha maleta chea de esperanzas, chea de soños, chea de ilusión e de pouco máis. Colleu a súa filla e chantouse ali na colectividade. E ali, pois, traballou de costureira, reparando e facendo a roupiña para toda a comunidade, pero tamén pois, nas terras e outros traballos que compartían entre todas, entre todos. Por ese traballiño recibía un salario ben digno. Iso sí, non en moeda estatal, porque renunciaran a ela. Porque estaban creando un soño novo, non querían que lles controlasen cos seus cartos. Así que tiñan moeda propia. Ese salario era igual que os dos seus compañeiros, outra novidade na súa vida. E seguían tecendo soños
por aquel tempiño que lles houbo a pouco, a verdad, aínda que lles quedou grabado na memoria e nos corazóns delas e de todas as persoas coas que compartiron. Porque ali se probou, si foi un laboratorio para experimentar que verdadeiramente os soños poden vivirse e poden realizarse. Non? E ali, pois, seguiron experimentando de xeito que non paraba de chegar xente e xente, porque tan ben organizado estaba aquilo. Tanta innovación estaban metendo nas terras que aquilo era superproductivo, era super eficiente. E xa eran prácticamente autosuficientes nesa colectividade do Cortijo do Marqués e en moitas outras. Iso sí, cando lles faltaba algunha cousiña ou tiña gana, ían ata Málaga ou ata algunha outra vila veciña e ían en transporte, de novo colectivizado. Os traballadores do transporte pois, tiñano xestionado para o servizo dos traballadores e das traballadoras de xeito pois, gratuito, era para elas. E chegaban aos servizos, chegaban a tendas e a industrias que tamén estaban colectivizadas, podían trocar ou podían pagar coa súa moeda. E así ían vivindo e ian seguindo construindo aquel soño que cada vez se facía máis e máis grande, con máis e máis xente, máis eficiente, máis productivo. Pero a produción non sempre vai en termos económicos neste caso. E entón, durante 12 meses, isto puido ser así. Pero logo chegou don Francisco Franco e dixo que bueno xa, de subírsenos as barbas, que había que empezar a facer unha serie de recortes, porque esta xente alborotadora, cuidado. E foi cando tivo a idea de mandar. Aquí a xente está flipando, porque en plenas eleccións eu falando de anarquismo e comunismo, non sei se me chamaredes máis. Foi cando o don Francisco mandou de recado unhas cantas bombas para ali. As andaluzas chamaronlle a ese episodio la desbandá. Rosa colleu a Margarita e marchou correndo polas súas vidas pola carretera que chegaba a Almería, que foi o último reducto, a última aldea gala que soportou a presión nacional. E así ían correndo, intentando superar os obstáculos dos corpos das compañeiras ata que elas mesmas caeron. E dende entón, é certo, as cunetas quedaron demasiado ben abonadas, non pararon de medrar nelas rosas e margaritas, outras maravillas que nos indican o camiño, os nosos soños colectivos. Polo camiño, o Marqués lle foron de voltas ás súas terras. Non sufrades, claro que sí. E chegou a elas. E cando foi ali, contento, chegou no seu cabalo andaluz, a bo paso. E cando entraba polo acceso ali ás súas terras, decatouse de que ese non era, non debía de... Bueno, claro, xa se desorientou, pasara tanto tempo, non tanto. E colleu o cabalo e foi dando voltas e voltas, buscando o camiño, intentando buscar as referencias, pero que non recoñecía aquela terra. Era moi distinta a paisaxe que ele estaba esperando, non era aquela planicie marrón coa ciñeira. Aquelo non se lle parecía en nada. E seguiu buscando e non conseguiu atopar a súa terra. El seguía teimando que aquela non era a súa terra, que lla cambiaran. Porque aquela terra cultivada por moitas mans converterase nun auténtico verxel. Era unha loucura de bosque, chea de animais que nunca podería ter recoñecido aquel marqués. E tiña toda a razón. Esa non era a súa terra, porque a terra, como moito, é de quen a traballa. Logo, co paso do tempo, o cortijo foi vendido e se convertiu, hoxe en día, así o é, nun hotel rural de luxo, para que os marqueses de hoxe vayan ali a relaxarse como eles fagan.
É para o que foi concibido, está ben. Pero o resto das terras, que non lles interesaba moito para esta xente, están xestionadas por unha cooperativa agraria, da que Lola é pastora. Levan aí gandeira, perdón, dixen agraria, en este caso, xa as ovellas se paparon prácticamente todo o verxel. Pero cundiulles que fai uns queixos. Entón, ali estaba Lola coas súas ovellas, debaixo da ciñeira, nunha tarde na que chegou un coche por ali pola pista aquela rural, coche grande, ben limpo. E nesto para un pedazo de Mercedes, porque claro, os marqueses de agora xa non levan o escudo da casa co portaestandarte, agora levan o logo de Mercedes ou outra cousa así. E para aí. E dali sai un señor ben trajeteado, ben peiteadiño, zapato lustroso, e dille a Lola: bueno, e logo, señora? A min o acento andaluz, pa que? Non vos vou facer pasar para este, E logo, señora? Vexo que é pastora. Se? Dixolle a Lola. Pois parece que ten bastante gando. Se? Ovellas, polo que vexo. Se? Bien, pois, que lle parece se facemos un pequeno xogo? Se adiviño cantas cabezas de gando exactamente ten o seu rabaño, permíteme levar unha das súas ovellas. Bueno, xogoulle. A Lola dixo, de acordo. Entón, o trajeteado sacou o móvil, empezou a utilizar aí unha aplicación, o Sixpack, un cálculo volumétrico complicadísimo e tal, e dixo 1.345 ovellas. E ole! E a Lola dixo, pois ole. Teñolle que dar a razón. Son 1.345 ovellas xustas. Bueno, pois logo escolla a ovella que queira usted. E cando xa estaba o do Mercedes metendo aí o animal, empurrándolle aí para que entrara no coche, como non o limpaba el, vese que non lle importaba, Estaba metendo aí e dixolle a Lola, mira, e que lle parece se lle xogo eu agora a carta? E lle digo a que se adica e de onde ven. E se acerto, devólveme a ovella. De acordo, todo convencido, todo confiado, o paisano. E lle dixo Lola, é consultor dunha gran empresa de Málaga. E o paisano quedou flipado. Entón, pois xa estaba baixando a ovella do carro, un chasco que nin Dios, e, pois é verdad, e proíalle a curiosidade e díxolle, e podolle preguntar como é que sabía? E díxolle a Lola, a ver, chega ata aquí, ao medio do monte, nun coche grande, sen que ninguén chame por vostede. Sae, dime un dato complicadísimo que eu xa sabía, que non me aporta nada. E aínda por riba pretenden xogar levándome o meu can pensando que é unha vella, facendo alarde da súa ignorancia do reino animal. Ande vaya. E así foi como a Lola quedou coa súa ovella. E así foi como aquel cortijo foi pasando por transos diferentes, porque todo cambia. Do que se trata é de cambiálo xuntas, porque se sostemos esa tensión dos soños colectivos e se nos organizamos, ben vivido está, ben probado está pola historia que o cambio que veremos no mundo será ese que nós queremos ver. E para rematar isto, e logo xa deixo falar aquí a xente, porque a min gústame moito, pero sí que non son a única. Imos cantar unha, e digo imos porque xa traio algunha que a sen cable non funciona. Traio algunha tamén para colectivizar cancións, vale? Aquí hai que dar exemplo. Así que, se algunha sabe, que me axude, que xa vedes que eu tiven que traer a tachuleta. E di aí.
lo superficial, cambia también lo profundo, cambia todo de pensar, cambia todo en este mundo, cambia el clima con los años, cambia el pastor su rebaño, y así como todo cambia, que yo cambie no es extraño. Algo máis haberá, non? Es que non é de SES. Cambia el más fino brillante, de mano en mano su brillo, cambia el nido el pajarillo, cambia el sentir el amante, cambia el rumbo el caminante, aunque esto le cause daño, ha cambiado esto ya. Y así como todo cambia, que yo cambie no es extraño. Cambia, todo cambia. Cambia, todo cambia. Cambia, todo cambia. Cambia, todo cambia. Cambia el sol en su carrera cuando la noche subsiste. Cambia la planta y se viste de verde en la primavera. Cambia el pelaje la fiera, cambia el cabello el anciano. Y así como todo cambia, que yo cambie no es extraño. Cambia, todo cambia. Cambia, todo cambia. Cambia, todo cambia. Cambia, todo cambia. Pero no cambia mi amor, por más lejos que me encuentre, ni el recuerdo ni el dolor de mi pueblo y de mi gente. Lo que cambió ayer tendrá que cambiar mañana, así como cambio yo en esta tierra lejana. Veña todas. Cambia, todo cambia. Ainda que non as verdes. Cambia, todo cambia. Cambia, todo cambia. Cambia, todo cambia. Pero no cambia mi amor, por más lejos que me encuentre, ni el recuerdo ni el dolor de mi pueblo y de mi gente. De lo que cambió ayer tendrá que cambiar mañana, así como cambio yo en esta tierra lejana. Cambia, todo cambia. Cambia, todo cambia. Cambia, todo cambia. Cambia, todo cambia. Veña última, canto fai que non cantades na igrexa. Cambia, todo cambia. Cambia, todo cambia. Cambia, todo cambia. Cambia, todo cambia. Gracias. ¿Sí? Bueno, hola, buenas tardes a todos, a todas. Lo primero, gracias por vir hoxe aquí a estas xornadas que son o punto final dun proxecto que levamos desenvolvendo dende fai un par de anos, no que tres entidades xuntámonos, presentámonos a unha convocatoria dunha fundación que se chama Daniel e Nina Caraso para
traballar ao redor do cambio climático, da emerxencia climática e a utopía. Este proxecto que lle puxemos de nome do desequilibrio aos soños compartidos comezou o curso pasado no Concello de Padrón e este curso estamos a desenvolvelo no Concello de Ames e aquí en Pontevedra. Aproveito xa para dar o agradecemento ao Concello e tamén ao Museo por cedernos este local. O que queremos con estas xornadas, como vos decía antes, é botar o peche ao proxecto, o traballo desenvolvido con estes grupos. Despois contaremos algo máis do que estivemos facendo. Pero, sobre todo, o que queríamos era abrir un espazo con estes diálogos utópicos, abrir un espazo no que poder compartir non só o traballo desenvolvido, senón tamén compartir soños, compartir utopías. Negámonos a caer na distopía permanente, neste apocalipse zombi no que parece que estamos permanentemente e no que compre sair precisamente con soños compartidos, non? Como xa antes decía Iseo. Antes de pasar a presentar as nosas convidadas de hoxe, quería comentar dúas cousiñas máis. Unha ten que ver con que non só queremos abrir este espazo para falar, para reflexionar, para soñar, sino que tamén gustaríanos contar cos vosos soños. Xusto ali naquela mesa hai unha caixiña, unha furna e uns papeliños. Convidámosvos a utilizar esa furna como unha cápsula do tempo no que colocar aí as vosas utopías tamén, os vosos soños para un futuro. Non sabemos moi ben aínda o que faremos despois con todos esos papeliños, pero algo faremos. Tamén o outro aviso que quería decirvos era que vedes por aí tamén un par de carteliños con uns códigos QR, esas cousas así brancas e negras. Neses códigos QR podedes acceder ao resultado do traballo co Grupo de Pontevedra, en donde fixemos un traballo en donde conxugamos unha parte de educación ambiental e unha parte teatral para acabar dando unha serie de reflexións en clave de futuro ás que podedes acceder aí. O sábado colocaremos estes códigos polo barrio do Gorgullón, que foi onde estivemos traballando, e poderedes tamén ir vendo que foi o que pensaron, o que queren compartir estes veciños e veciñas. Así que, sen máis, non me enrollo máis, dou xa a entrada a Cristina Esés, cando queirades. Voy a transición. Pasamos aquí. Hola. Bueno, pois tócame comezar presentando a estas maravillosas convidadas. Cristina Botana é arquitecta pola Universidade da Coruña, máster de Cidade e Urbanismo pola Universidade Oberta de Cataluña, con especialidade en Políticas Públicas e Dereito á Cidade, e doutora en Arquitectura e Urbanismo pola UDC, cunha tese sobre os asentamentos precarios en Galicia, na que estudou tanto os conxuntos autoconstruídos, chamados informais, como a infravivienda, produción institucional. Actualmente é investigadora asociada no Grupo de Investigación de Análise Territorial da Facultade de Xeografía da USC, onde investiga sobre segregación urbana, vivenda, prácticas informais e urbanismo feminista. É cofundadora do colectivo Anomias de investigación e acción sobre o dereito ao territorio e a autoxestión dende unha perspectiva feminista e antirracista. É membro activo do grupo como o Seminario de Futuros Urbanos e Galiza e o Decolonialismo. Moitas grazas, José Cristina, por estar aquí con nós. Gracias. E aquí a miña esquerda, María Xosé Silvar, máis coñecida como SES, filóloga, antropóloga e sei que tamén cantora, algo fai, non? Que, bueno, nas múltiplas entradas da súa biografía que podemos atopar pola rede, sempre se menciona a súa posta de largo en 2011 co grupo Chamallesís, non? E o comezo dunha carreira fulgurante na que boa parte revolucionou a escena musical galega, non? Dende o seu primeiro álbum de estudo, Admirando a Condición, en 2011, despois viu Cosenio Destrozado, Tronzar os Valos, Supoñerse a Extinción, Remirando a Condición, Rabia ao Silenzo, Liberar as Arterias e, no finais de 2022, o ano pasado, Diante un eco, no que está agora, ademais, con concertos varios. Non? Moitas grazas tamén, Ses, por estar hoxe connosco. A vos.
Vou comezar cunha pregunta aberta ás dúas, posto que non o dixen antes, pero o fío conductor do proxecto que estamos a desenvolver é a emerxencia climática. Semella que entramos nun territorio ignoto, desde un punto de vista climático. Atopámonos nunha situación na que, bueno, aquí agora empeza a chegar, non? Unha ola de calor a finais de abril, non? Seca, problemas acumulados. A primeira pregunta para as dúas é en que momento tomachedes conciencia desta emerxencia? En que momento podedes identificar ou que acontecemento provocou que dixerades, vaya, aquí está pasando algo? Quen quere arrancar? Bueno, pois penso que identifico como dous momentos. Un que ten máis que ver co día a día e outro con todo o boom das noticias e non sei que, cando un tema se colle por lema, de repente hai un bombardeo constante. E de algún momento ti, en algún momento empezas a escoitar. E dices, e isto que pasa aquí co cambio climático e tal. Pero realmente, cando pensei que tiña que esas cousas que escoitabas pues, de adolescente ou tal na televisión ou en algunhas películas, tiña unha versión real e cando escoitaba algunha das miñas tías queixarse de que non se lles daban, pues, non sei, os cabacíns ou que saían tarde os pementos ou non sei que. Eu non, o sea, a miña relación coa agricultura de subsistencia é totalmente subsidiaria. Eu beneficiei-me sempre e nunca tiven que traballar na terra. Son estes privilexios que ten a miña xeración. É dicir, eu recibía dones múltiples en forma de ovos, de tal, pero nunca tiven que resolvela. É dicir, que tres tipo de cuestións. E cando escoitaba nas comidas familiares, nos fines de semana, as miñas tías dicindo, joder, que claro, este ano, pues non sei, as leitugas teñen esta peste, non sei, e eu dicía, claro, eu estaba pensando, vale, pero entón non vou ter pementos ou sí? E despois empecé a relacionar eso pois co que estaba vendo nos medios. Igual sí que ten un aspecto terreo que afecta a nosa existencia e é algo moito máis amplo que falar solamente de, pois eso, como dos glaciares e tal, que xeraba como a certa distancia, sendo importante, non estou trivializando. Pero, claro, eran paisaxes descoñecidas para min, entón non conseguía facer esa relación. E, sin embargo, cando conseguí entender que o que falaban as miñas tías e eso era o mesmo, dixen, vale, entón empecé a indagar. Eu penso que foi aí nese punto, cando fixen esa conexión. E tises? Sí, un pouco parecido a Cristina. Ese impacto no día a día, non? Pero eu nací en novembro, e recordo na miña infancia, o mes do meu cumpleanos chovía ou todos os días menos un. Que normalmente non era o meu cumpleanos. Pero bueno, de súpeto un poñome moi ansiosa se pasan moitos días sen chover, non? E xa hai como década e pico que a falta de chuvia me provocaba moita ansiedade, non? Porque eu decía, porque nós vivimos en Galiza chove, non? Se en Galiza non chove, algo pasa, evidentemente, non? E outra cosa, exactamente igual que dixo Cristina, todas as persoas maiores e, por tanto, sabias do meu redor empezaron a dicer que agora non podemos botar as patacas a tal ou temos que botaras neste outro mes, entón estánse movendo meses, como digo, acabaremos tomando as uvas en bikini, porque hai un cambio hemisferial xa, non? Entón, cando xa ese marco non se move meses, 3 meses, 4 meses, empezas a ver que o perigo é inminente, tan inminente que cabe a posibilidade, desgraciadamente, de que xa non haxa retorno, claro. Un pouco recollendo isto que comentabas, non? Bueno, que comentaba desas dúas en relación a ese coñecemento tradicional, non? En moitas das entrevistas que te fan, en boa parte da túa discografía, pos en valor ese bagaxe, non? Esa música tradicional, esa música popular que foi, bueno, que serviu, non? Para construir tamén parte da túa obra. Nos no traballo que facemos cos grupos, cos que estamos desenvolvendo este proxecto, poñemos o foco precisamente en prácticas do pasado que consideramos que poden ser útiles para un presente futuro, non? É dicir, que podemos aproveitar de ese pasado, sobre todo, que cousas podemos aproveitar
que durante moitos anos, incluso séculos, foron vilipendiadas, non? De alguna maneira. Que cousas crees ti que poderíamos aproveitar dese pasado? Sen caer nunha nostalgia... Non todo o tempo pasado foi mellor. Non? E eu que son unha muller, desde logo, interésame pouco volver ao pasado. Pero sí que hai algo que é dicir, o coñecemento de toda a xente do campo, da xente do mar, provén de algo que é básico, que é básico para a supervivencia da especie, que é a observación. O sea, os egipcios calcularon desde os zigurats a distancia da Terra á Lúa e equivocáronse 2 segundos. 2 segundos. Só acertaron os graus e os minutos, só se equivocaron nos segundos. ¿No? Entón, e iso fixeron observando. Observar e escoitar son 2 cousas imprescindibles para aprender. E se non aprendemos, non podemos evoluir, non podemos progresar. Bueno, tomando o progreso como algo, como nesa acepción, non? De ir cara mellor. Entón, creo que o individualismo inoculado polo sistema e todo o que leva consigo o proceso de globalización e de información que se convirte en desinformación é que triunfou en algo tremendamente perigoso, pero que asegura a permanencia, a previvencia do sistema, que estamos prácticamente mutilados e mutiladas para escoitar e para observar. É dicir, a relación con o noso entorno é unilateral. Nos non, prácticamente, podendo, toda esa información que eles tiraban do entorno, nos non a tiramos. E, basicamente, o coñecemento, o sea, a ciencia é a observación. Nos facemos esa distinción clasista entre a observación do señor, do individuo anónimo e a observación do señor que ten un determinado nivel socioeconómico ou que ten un determinado renome e que normalmente é un señor, non unha señora. Pero a observación e os datos que se tiran da información empíricos é a base da ciencia. A ciencia non existiría sen iso. Da igual que sexas da NASA ou que sexas un señor que planta leitugas en Santa Comba. O proceso é o mesmo. É absolutamente o mesmo. O ser humano chegou a facer as grandes cousas que fixo a base de observar e de escoitar, que son 2 cousas que estamos perdendo absolutamente. Estamos perdendo esas capacidades. Por iso estamos a deriva. En este exercicio de observación, Cristina, se un mira agora, non, moitas das nosas cidades, non só aquí na Galicia, sino en outras moitas partes, case que poderíamos falar, como falan algúns autores e autoras, dun urbanismo negacionista, non, ao respecto do cambio climático, é dicir, dun urbanismo que aposta por ignorar pois, as olas de calor, as inundacións. Como ves ti esta situación? É dicir, que relación podemos establecer entre ese coñecemento popular e esta ignorar a evidencia científica, por así decirlo? Bueno, con respecto ao urbanismo, claro, é que o urbanismo é unha disciplina que estivo sempre ao servicio do poder, entón é como que estas cousas que afectan a vida, as persoas e que son producidas desde coñecementos que non forman parte do circuito, digamos, académico ou do poder e demais, é como que non son homologables, entón os problemas desta señora ou deste señor ou tal non son relevantes. E o urbanismo, entón, claro, as nosas cidades, os territorios que habitamos expresan iso, expresan precisamente ese non observar e non escoitar. Eu estive como escribindo sobre como facer un urbanismo de retaguardia, pensando, fixen aí unha conexión un pouco extraña mentalmente de esta forma de facer política dos zapatistas, que como ir detrás das prácticas, non? Non sei como din, o que obedece manda e o que manda obedece, non? Pois é un pouco esa filosofía de ser e de estar no mundo. Entón, claro, para mí o urbanismo tería que ser así, é dicir, ir detrás un pouco da vida e de o que precisa a vida. Pero non é así, nunca foi así. De feito, pues eso, as cidades nas que vivimos expresan isto e as reformas e as políticas que se fan para, teóricamente, adecuar as cidades ás novas existencias tampouco responden a iso. Eu decías ao comezo que traballo bastante co rollo do urbanismo feminista e é un pouco por eso, porque non xa só con eso, o sea, se non sequera temos resolto como organizar o territorio tendo en consideración máis existencias que a de un hombre blanco adulto totalmente en uso das súas capacidades plenas,
Se non, ni sequera chegamos ata aí, imagínate xa replantear outros, pois eso, un cambio de paradigma das nosas vidas, a produción e tal. É como que está moi, moi atrás, é dicir, a nosa forma de facer urbanismo, de construir territorio. Sin embargo, cando miramos a certas prácticas que ás veces se meten como no caixón do informal, porque son como que non son homologables, non é urbanismo legitimado e planificado por señores moi sesudos, parece que non teñen sentido. E hai como un risco nese mirar ao pasado que mellor pues, acabamos sendo fetichistas, porque claro, pensamos que as cousas teñen un contexto e un porqué, e un contexto político, social e demais. E se nos relacionamos co pasado como vendo pues, un lugar do que extraer materias primas e alternativas e traducilas e aplicalas directamente a noso hoxe, claro, producense cousas que pues, moi extrañas. É dicir, temos como que facer un diálogo con ese pasado. Sí, claro, porque hai aprendizaxes aí. E penso que esa escoita que tamén dicías pues sí que pode ser un exercicio con, por exemplo, empezar por valorizar as experiencias das persoas que resolveron o territorio en zonas onde non estaba, digamos, a lei do poder aí organizando. É dicir, como se organizaron as cousas, como se organizaba a vida, como se distribuía o espacio, incluso as propias vivendas, como se organizaban as hortas, todo ese tipo de existencia como en reciprocidade, é dicir, non extraer do mundo e do territorio máis do que precisas e sempre con unha idea de promover máis vida, o sea, que a tua existencia estea dirixida a promover máis existencia. E iso, digamos, no mundo que bueno, se retrata un pouco nas cidades, pero realmente é global, digamos, é estrutural. E non vai nesa dirección, é ao revés, é como máis excluinte, máis de non promove máis vida, sino que promove pues, unha mellor vida para uns pouquiños, nada máis. Unha das cousas que aparecía en moitos dos grupos cos que traballamos é precisamente non? A ausencia destes espazos para a vida, non? De espazos de encontro, espazos de diálogo, espazos de escoita, que foron desaparecendo, non? Tamén un pouco dos lugares onde habitamos, parece que foron desaparecendo todos eses espazos. A utilización das prazas parece que é máis pues, para a hostelería e determinados eventos, máis que bueno, non sei se na súa orixe, non? Pero sí, dende logo que tiña unha utilidade non? En esta clave de socialización. Como recuperar estes espazos? Sería unha pregunta que aparece constantemente non? Nos grupos, de como recuperamos estes espazos. Pois eu penso que por un lado é iso, é non pensar que necesariamente as formas do pasado eran mellores, porque tamén teñan os espazos teñen unha alta dosis de representatividade e representan pues, tamén o poder e o señor de turno montado a cabalo, é dicir, teñen como as prazas teñen unha misión, pero simplemente pensar é que o único é pensar desde a vida, é dicir, cantos metros pode recorrer un avó desa súa casa ao centro de saúde ou ao centro onde vai botar unha partida e pode sentarse de vez en cando ou pode botar un trago de agua se o precisa ou ir ao baño se o precisa. É dicir, se ten que recorrer 2 kilómetros e non pode sentarse en ningún momento, eso xera dependencia, eso xera mala calidade de vida. É dicir, como transformarse, a veces é simplemente colocar a perspectiva, pois eso, na vida, que ao final é eso, repito moito eso, pero que para min é a clave, é dicir, é pensar desde pois, o día a día dese señor ou dese neno, se pode ir só á escola, se pode ver e ser visto cando vai á escola, e estar protegido, decir, bueno, pois é pensar nese tipo de cuestións, non tanto pois, na velocidade dos coches ou na representatividade dese espacio, se pode desplegar unha carpa de 100 metros cuadrados nesa plaza ou non, senón se sirve para que pois, xoguen os rapaces ou, bueno, é pensar un pouco máis desde outros parámetros. Bueno, vou lanzando, pero aquí vos podedes tamén vos intercambiar se queredes ou cortar ou preguntar. Me parece superinteresante o que di, porque basicamente é o mesmo para todo. É dicir, claro, o espazo está deseñado pola elite. A elite non habita o espazo público. A elite habita outros espazos. Efectivamente, non só non o habita, sino que o descoñece por completo. Descoñece porque non ten as necesidades que ten o 95% da poboación mundial, pero hai un 5, un 4%, un 2% da poboación mundial que son os donos do planeta e son os que deciden
cal vai ser a conformación e a morfoloxía, no? Dos espazos urbanos e dos espazos rurais, pero principalmente dos urbanos. E non só descoñecen o espazo público compartido pola gran inmensa maioría dos seres humanos, sino que descoñecen case o que é a vida dun ser humano real, que é un ser humano que non ten a axuda, a asistencia continua de luxo que teñen eses 4 señores que son os que deciden todo e que ademais son señores e que teñen sobre todo nome e apelidos e sobre todo o número de identificación fiscal. Ahora cando coa pregunta de como transformabas, lembreme dunha das poucas cousas que saquei en boa carreira, que foi un consello de un profesor, era de como eu non sabía como trazar uns camiños. Tiñamos o típico, pues estábamos diseñando unha plaza, non sei que, e te imaginas o que se supón que a xente vai camiñar. Pero claro, eso é un suposto, ti estás mirando o espacio desde a exterioridade, que é o que diría, non habitas ese espacio. Entón, ti podes diseñar uns caminos preciosos, estupendos, que a xente vai pasar por riba do céspede porque non é o camiño que funciona ou que esa persoa fai a diario. Entón, para resolverlo, tens que observar, escoitar o día a día e ver que pasa nese espacio, ver onde están as sombras, ver onde están os usos, e aí resolves. Entón, ao final dixeme, mira, o que deberías de facer é deixalo todo en terra e volves dentro de 3 meses. E cando ves esos rastros que hai por todo o espacio, despois aí faz o camiño. E te aseguro que non vas ter que colocar ningún carteliño de non pises, non fagas. E quedeime con eso. E foi como unha cousa de que, joder, pues, algo me quedou grabado. E dixen, pues sí, é unha maneira, eso facer ese organismo de retaguardia, é esperar o que fan as prácticas cotidianas e o que fai a xente e ver por que o fai, porque a xente non é parva, é dicir, vai pola sombra, porque vai dá o fresco, ou ao revés, porque dá o sol, depende do sitio, ou porque é o máis rápido, ou que ten menos coste, hai un motivo sempre, e se usa é ser un pouco, pois eso, observar, que ao final é eso, coincido totalmente. Iso é basicamente o que é un dos pilares da sabiduría e do pensamento filosófico, que é a lógica. A lógica. Claro, a lógica provén da observación e da escoita e a lógica que hai por igual nos grandes pensadores e pensadoras da humanidade e nos grandes pensadores e pensadoras anónimos aos que eu me refiro moitas veces, pero que pensan e dedican parte da súa vida a pensar basicamente porque os poucos recursos que teñen que optimizalos ao máximo. Ninguén, como unha persoa optimizadora, vai poder facer uso do espazo. E iso vese nos grandes e nas grandes, sobre todo as grandes, se me permiten os homes aquí, xestoras do rural. Pero aquí hai unha cousa que tamén sae constantemente, non? E que ten que ver precisamente coa, digamos, como marca a supervivencia este tipo de prácticas colectivas, non? É dicir, frente a unha situación en donde os recursos eran limitados, moitas das prácticas colectivas e comunitarias, non? Que, digamos, fan parte dese imaginario colectivo, non? Do rural galego, sen ir máis lonxe, eran as que marcaban o día a día, non? Marcaban todo o noso espazo. Nos, precisamente, insistimos moito a hora de poder construir estes relatos, estas narrativas de futuro en clave utópica, en pensar en colectivo, non? É dicir, non deixarnos levar por esa lógica máis individualista, senón pensar sempre en ese colectivo. E atopámonos con unha situación cando menos curiosa, non? Que de feito estamos aí como dándolle voltas a ver como a traballamos. Cos grupos cos que traballamos neste proxecto, traballamos a nivel interxeneracional. Temos unha parte do grupo que é xente máis experimentada, mulleres e homes xa con algúns aniños, e despois hai outra parte de maiores, podes decir maiores, eu son maior, non pasa nada. Sabias. E despois rapazada, non? E dentro desa rapazada, cando facemos este exercicio de imaginar o futuro, esta rapazada non é quen de imaginar un futuro en clave utópica, é dicir, cústalles moitísimo se quere identificar algunha cousiña, non? Sen embargo, a xente maior sí que ten eses referentes, non? De ese pasado, moitas veces denostado, pero que está aí, non? Un pasado en donde hai esas prácticas. Outra vez volvo de antes, non se trata de facer como unha revisión nostálxica, non? Do pasado, pero sí en que cousas podemos identificar. Non me enrollo. Quería preguntaros precisamente sobre por que pensades, non? Que, pois eso, que a rapazada teña
esa dificultade para pensar en clave utópica, é dicir, ese problema para non pensar só no apocalipse. E, evidentemente, é dicir, hai todo un entramado cultural que insiste no apocalipse, non? É dicir, temos series, temos películas, temos novelas que están falándonos continuamente dun futuro distópico. Pero, máis aló diso, que é importante, tedes algunha opinión sobre cales poden ser os condicionantes que teña esta rapazada para poder ou que non sexa capaz de pensar en esta utopía? A priori o que te diría é que a utopía, o sea, o soñar moitas veces a sabiduría popular moitas veces sempre digo que chega á mesma conclusión que as persoas que tiveron a sorte de poder dedicar a súa vida a pensar, non? Pero que a necesidade é a nai de todos os enxeños, non? Eu penso que até o século XX non me gusta facer un pouco estas afirmacións porque moitas veces tendemos a considerar que o mundo é Europa ou que o mundo é Occidente e no planeta sigue habendo moitísimos lugares en que non se vive xa non como a nós, sino que viven a anos luz do que casi vivíamos nos anos 50. Eso vaya por aí. Pero bueno, en Occidente, falamos todo o tempo de Occidente, sí, neste caso no Estado español, a nosa xuventude, se nós fomos unha xeración absolutamente privilexiada a nivel de ausencia de necesidades, básicas, ter as necesidades básicas cubertas, a xeración actual eu penso que tivo pouco que soñar. Tivo pouco que soñar porque a xente que tivo moita necesidade enchiunos ou enchémolos de tantas cousas que lles negamos o seu dereito á felicidade, o seu dereito á satisfacción, porque eu estou convencida de que unha sociedade, que a liberdade pasa por impoñer límites, que a felicidade do individuo, que un individuo medre con capacidade para soñar, con capacidade para pensar, con capacidade para loitar e con capacidade para ser feliz, pasa por escoitar non, por dicir que non, pasa porque teña algún tipo de carencia e que non se lle dea todo así. O sea, porque basicamente se un corpo ten todo, se ti nunca vas a facer este movimento, se ti nunca tes que andar 3 pasos, non podes pensar que se che van a desenvolver os músculos e os osos como se ti foras unha persona que fixera un exercicio físico increíble. Igualmente ao cerebro sucede o mesmo. Isto é así. E non ao cerebro, ao noso sistema emocional, a todos os nosos sistemas. Creo que o sistema capitalista, e neste caso o neoliberalismo, e as xeracións que xa medraron nel, porque eu digamos que nacín na efervescencia do capitalismo, pero eles naceron na efervescencia do neoliberalismo, que non é o mesmo porque é peor. Porque é peor. Penso que moitos deles están mutilados e mutiladas emocionalmente, intelectualmente, moi axudado tamén por unha serie de modificacións do sistema educativo que levaron ao sistema educativo que temos, que é super precario, porque evidentemente o sistema, se algo quere, é perpetuarse, e para perpetuarse ten que ser capaz de xerar unha masa informe e voluble, sin capacidade crítica, sin demasiada perspectiva, con unha realidade moi inmediata, moi directa, tangible e perceptible sensorialmente. Basicamente, creo que o fixeron moi ben, moi ben. Entón, creo que temos unha xeración víctima dunha mutilación intelectual, cultural e emocional. Pois eu penso que en parte esa capacidade para soñar a mellor tamén estaba pensando que, claro, nos criáronos un pouco con esa idea de que estábamos no mellor momento histórico posible. É dicir, vivíamos na utopía, a utopía chegara, era ese hoxe,
e tiñamos que aproveitar ao máximo, sacar o máximo rendemento, exprimila ata que non quedase nada. É dicir, era un pouco como o mandato da miña xeración. A dos meus pais, a miña avoa e demais, era outra, era unha de loita, de colocarnos a nós nesta utopía. E conseguiron colocarlos a nós nesta utopía, que era a súa utopía. Claro, entón nos... eu personalmente tardei moito en pensar en utopía, soñaba a súa utopía, é dicir, estudiar, non sei que, conseguir isto, outro, todo era posible. E incluso as utopías, así como máis ensoñacións, tamén eran posibles, estábamos xa niso. Entón parecía que non tiña sentido pensar nada máis, porque xa estábamos aí. E agora penso que a rapazada tamén é un pouco herdou esa incapacidade de pensar, bueno, pois se a utopía era o que vivistedes, a nos que nos queda. Entón, instalouse un pouco a sensación de que a partir de aí todo ia ir a peor e que, claro, o sistema colapsou, comezaron esas narrativas do colapso, do apocalipse, do home destruindo o mundo, e cada palabra, home destruindo o mundo, é como, o sea, literalmente. E a narrativa é moi así, é moi... E claro, eso penso que desactiva, xera desafecto, desactiva, desmoviliza, porque é moi difícil, e sobre todo cando faz un análise, cando te paras a pensar de verdade e dis, bueno, vale, pues entón, hai que cambiar isto, e realmente te das conta de que é estructural, que ten que ser completamente antisistémico e que pode empezar desde a tua práctica cotidiana, pero realmente o cambio de verdade, o que pode convertirse nunha utopía é sistémico, entón, claro, non, eso desactiva. Penso que eso resulta paralizante, porque se xera unha tensión entre un capitalismo que non morre e que nos impide soñar, e sigue esa tensión da hiperproductividade e non sei que, con esa outra sensación de retirada, de querer parar, de ter a certeza e a sospeita de que a vida é outra cousa. Pero ao mesmo tempo xa non és capaz de imaginala porque perdiches esa costume. Bueno, pero aparte eu considero que non podemos comparar, non podemos esquecer que nós nacemos e vivimos uns anos nun mundo que estaba dividido en dous bloques, nun mundo en que había unha loita de dúas grandes faccións que partían de bases completamente diferentes, que unha poñía o núcleo no individuo e outra poñía o núcleo na sociedade, na colectividade. No ano 89, iso morre para sempre, un gaña, e a partir dese momento só existe un sistema e a alternativa a nivel macroestructural non existe. Se non existe alternativa a nivel macroestructural e a nivel doméstico, a base ideolóxica do sistema gañador é o individualismo, o sea, a base do sistema neoliberal, o punto de partida é o individualismo. E a veces se nos esquece que Antonte caiu un muro, que non estou facendo apoloxía de ningún muro, pero que ese é o punto de partida do final dunha batalla e do principio de algo completamente diferente que se vai forxar, obviamente. O muro cae no 89, pero non é de hoxe para mañán, pero que estamos no ano 2023. Iso, no grosso da historia, é unha faísca, é unha chispa, iso non é nada. 30 anos non é nada, absolutamente nada. E nós somos unha xeración dunha era anterior e estamos asistindo ao inicio de outra era. Por iso estamos tan descolocadas, ou eu polo menos. Por iso non me dá a cabeza para ubicarme, porque estamos vivindo un cambio de era. E esta xeración pertence a outra realidade, a unha realidade que ten un código completamente diferente que nós, evidentemente, moitas veces non podemos descodificar e por iso a veces tendemos a xulgalos con especial crueldade. E non quero que esa sexa a percepción que haxa sobre o meu discurso, porque en absoluto, eu non só non os xulgo con crueldade, sino que me xera moita empatía e moita lástima que sexan víctimas de todo o que están sendo. Porque para ver unha utopía ten que haber unha loita, algo polo que loitar. E cando eu nací, non só a nivel directo ou doméstico ou microestructural, a nivel macroestructural, estábase librando unha loita entre dúas formas de pensar e dúas formas de entender o mundo e as súas prioridades. Unha que poñía o foco no benestar social e outra que poñía o foco no individuo e en mi culo.
E gañou esta última. E aí é onde estamos instaladas. Sin unha alternativa posible, sin unha alternativa viable e, sobre todo, sin unha alternativa visible. E, ademais, cun sistema gañador que criminaliza totalmente todo o que teña que ver con un pensamento social, socialista, porque diso depende a súa supervivencia. E se algo é básico á hora de instaurar normas na sociedade, é o instinto de supervivencia. Entón, esta sociedade naciu nun mundo que eu non nacín. E eu eso teño moi presente día a día porque son moi consciente do difícil que me resulta entender moitas veces a miña irmán a que lle levo 17 anos, non? Entón, por un lado, non me gusta nada e rexeito profundamente a crueldade ca que son tratadas e tratados moitas veces a nosa xente nova, e por outro non podemos considerarnos os seus iguais, nin podemos considerar que a nosa distancia con eles é igual que a nosa distancia cos nosos avós, e que eu estou moito máis perto de miña avoa que dunha persoa que lle levo 20 anos. Moito máis perto, porque eu pertenzo ao mundo de miña avoa, ao século de miña avoa e á era de miña avoa. Sin embargo, non pertenzo a esta era. E nós estamos aí facendo surf na metade de dous paradigmas diferentes e intentando entender. E eso, como moito entenderano dentro de 3 séculos. Hai un autor, Francisco Martorell, que di que resulta máis sinxelo imaginar o fin do mundo que o fin do capitalismo, non? Que eso está como moi inserido tamén dentro do que esta lógica. Vamos a pasar a falar deste futuro, non? Vamos a falar tamén destas utopías. É evidente que das vosas intervencións non? Está presente, interpreto eu, unha preocupación polo futuro, non? Desesti, especialmente no teu último disco, o comentas tamén nalgúnas das túas entrevistas, amosas a túa preocupación polo momento actual, non? Por esa situación na que os autoritarismos, os fascismos están en auxe, non? Están marcando a axenda política e tamén cultural. Que futuro nos agarda con esta deriva? Asumindo que estamos a deriva, que futuro nos agarda, non? É dicir, que se o soubera... Estamos aquí para imaginarlo. Os villarais, se soubera, iba a estar eu aquí. No, bueno, pois probablemente ingrato, non? Probablemente un futuro ingrato, claro. Pero a pregunta é... Precisamente eso, si o consideras... Que futuro nos espera? Eu non podo decir que futuro nos espera. Como decía Óscar Wilde, non soy lo suficientemente joven como para saberlo todo. Non sei. Que futuro? No. Sei que isto xa se imaginou hai moito tempo, no? Que Huxley xa alertaba de cal sería a consecuencia de un mundo dominado pola propaganda, que que estamos inmersos nunha era de autómatas, que é o que o sistema crea, e o que sei, o que creo que podo decir que sei, fíjate o que estou dicindo, que sei a hostia, que sei é que as que se atrevan e os que se atrevan a ser disidentes van a ter moitísimo máis difícil que calquera outra disidencia anterior. Porque o sistema é único, porque por primeira vez na historia probablemente, bueno, non por primeira vez, quer decir, o sistema, bueno, pero sí, bueno, na historia contemporánea, por decirlo así, penso que o poder que ten agora mesmo o sistema, a ausencia de alternativas, a ausencia de medios reais para loitar contra isto, e sobre todo, o grau de alienación que existe na época da globalización, na época das redes sociais, ou si a religión era un opio e o fútbol era un opio, eso era mierda comparado cas redes sociais. Isto si é heroína, pero de la dura. O sea, isto é basuco. É tan heroína que non fai falta heroína. É tan heroína que non fai falta a heroína. Entón, o que sei é que se a disidencia sempre foi ingrata,
a partir de agora vai non ser moito máis. Vamos, que o ves bastante oscuro, ¿no? Así, ¿no? Inmediato. Home, que se eres lúcido e o ves claro, hostia, empadrónome no teu pueblo. Me compro un piso, cueste lo que cueste. Home, claro, é que, hostia, como decía Gramsci, eu son pesimista por inteligencia e optimista por vontade. Claro, pero precisamente nesa vontade, non? Na vontade de construir esas utopías, nos, en moitas ocasións, precisamente o que buscamos é traballar con exemplos, con esas alternativas que agora mesmo están funcionando, non? Por irnos, non, a ese ámbito do urbanismo, bueno, estamos nunha cidade que eu creo que cumple, non, moitos dos requisitos en canto a unha maior amabilidade, vamos a decirlo así, non? E que contrasta cos ataques que está recibindo na actualidade, non? É dicir, non solamente aquí no plano preelectoral, sino falo dos ataques que está a recibir pues, esa cidade dos 15 minutos, non? É dicir, ese ataque á disidencia, non? Que a fin de contas non deixa de ser, bueno, unha disidencia que vai conseguindo os seus logros máis ou menos, pero que está aí, non? Como ves ti esta situación tamén nese ámbito do urbanismo, de ese querer cambiar? Bueno, coincido co diagnóstico de que a disidencia vai ser totalmente aplastada e, bueno, de feito, está o sendo e leva sendo moito tempo. É dicir, temos un montón de exemplos. Está, pois, por exemplo, cando fala, hai como moito ese relato do retorno rural e ese pasado bucólico, ás veces narrado por persoas que, como a min, pois, nunca viviron no rural e non saben nin o que significa iso, pero hai como esa narrativa que parece que é a única alternativa que vai cuajando e que vai facendo... E, sin embargo, non se pode sair... Quero dicir, non se pode sair do territorio sin sair do teu propio... Es decir, non se pode abandonar se non abandonas o capitalismo, non abandonas, da igual, pode levar a rural, a calquera tipo de paisaxe soñado que vai contigo, levalo dentro e vai estar reproducíndose ali onde chegues. Entón, sin cambiar iso, da igual onde vayas. E as alternativas que pretenden facelo de outra maneira, pois, por exemplo, temos o exemplo dos rapaces de Fraguas. É dicir, que fai o sistema? Criminalizar, aplastar e colocar todo o discurso na súa contra, falando todos os medios, é dicir, o dialéctico, o económico, a través de multas millonarias, e o punitivo, literalmente. Entón, e esa é unha alternativa que iba na liña da narrativa de volvamos ao rural, retornemos, tal. E atopas un grupo de persoas que o fan e que construen unha alternativa real, comunitaria, nun territorio non deshabitado e máis, é dicir, que sobre a mesa dirías, vale, isto pode ser unha utopía, e temos o que pasa despois, que é pues, como reacciona o sistema e incluso algúns sectores da sociedade ante ese tipo de propostas. Entón, claro, esa é unha das moitas mostras de eso, de que a disidencia completamente se coloca o foco e se destrue automáticamente, porque é moi importante que non exista, que esta idea de non hai alternativa que siga permeando nas nosas mentes, porque é a única maneira de que neste momento no que parece evidente que o sistema entrou noutro ciclo máis, pero que esta vez xa non se pode recuperar, que algo terá que cambiar, parece que hai como outra vez de novo, como sempre, o noso pensamento é dualista, parece que hai como dúas... volvemos a estar nese cruce e pode ser algo, pode cambiar o mundo e de repente pues, poden aparecer pues eso, forzas que falen que retomen o mutualismo, o colectivo, ese pensar colectivo que tamén é o que permite construir utopías. Entón, claro, ese individualismo impídenos pensar en utopías, porque non podes diseñar unha utopía ti soa, normalmente. E como xa non sabemos pensar en colectivo, pois claro, tampouco poderán soñar esas utopías. Podemos ir por aí, entón hai que, pois eso, de alguma maneira, non sei, tecer alianzas e escoitar as persoas que le van resistindo e sobrevivindo no sistema mal que ven, ás veces informalmente, pero están aí e van artellando as súas alternativas, ou alternativa como apocalíptica que é a profecía autocumplida, é dicir, bueno, pois a mellor é verdad, o cae do outro lado
e o que aparece é un monstro ainda peor. É dicir, pois, como o sistema non dá, e iso é algo que parece fáctico, non? Que pois, non chega, pois habrá que reducir ainda máis a parte da sociedade que se beneficia dese sistema. E o resto, pois, seguiremos, non sei, vale, o que fará, non sei onde acabar, aí xa non sei. Habrá que diseñar outras utopías, bueno, utopías non, eso serían distopías, xa, non sei. Pero, non sei, para min eu vexo así como que estamos nese cruce e que quero pensar, hai días que estou máis optimista e días que non. Nos días que estou optimista penso que si conseguimos camiñar e escoitar e colocarnos un pouco, pois, recuperando esas cousas, mirar hacia esos comunitarismos, a xente que está resolvendo as cousas de outra maneira e que conseguiu sobrevivir ata agora facendo de outra forma, e dicir, vale, vamos a aprender desde aquí, vamos a escoitar, a observar e a ver como fixeron e aprender. Igual conseguimos construir esa alternativa. Si non, si seguimos, si nos deixamos levar por ese catastrofismo, ese colapso, aparte desa urxencia, porque todo o debate do climático está como moi impregnado desa urxencia, que é certo, porque hai unha parte que é obvia, que pois, é unha crise ecolóxica, é urxente, pero ao mesmo tempo esa urxencia impídenos pensar. É dicir, é como acepta calquera cousa, calquera alternativa, calquer proxecto, calquera política, porque non hai tempo. Entón, lánzase todo o tempo a mensaxe de non hai tempo, non penses, non lles unha volta, porque entón podes chegar á conclusión de que hai que cambiar o sistema de vida. É mellor que aceptes isto, acepta calquera cousa, acepta eólicos, acepta todos os debates se anulan. Se convirten en titulares en Twitter de no, eólicos sí, eólicos no. Sin sentarse e pensar, vale, como, e cando, e onde, e cantos, e que obtemos con iso, é dicir, pensar nas cousas. Pero claro, esa urxencia impídenos, é deliberado, vamos, o sea, penso que é totalmente deliberado, non sei, penso que se conseguimos empezar a construir espacios onde pensar, onde recuperar esas cousas, igual temos aí unha oportunidade. Logo, os días máis pesimistas xa non tengo tan claro. Porque, bueno... Verdad que unha cosa que decía ela que está relacionada co que lle preguntaches antes, ¿no? De repensar os espazos e tal. Decir, como moi ben decía ela, ¿no? Que importa que ti teñas unha praza ou que teñas non sei que tal? Se ti tes 20 seres humanos consumindo individualmente a través de cada súa pantalla, decir, que haxa xente, que haxa congregación, que haxa un número de persoas xuntas, non quere decir que haxa colectividade, tal e como nos a entendemos. Esta xeración criouse como un agregado de individuos, que non é o mismo que unha colectividade, e moitísimo menos é unha comunidade. Un conxunto de individuos no mesmo lugar non é unha comunidade. Unha comunidade conleva os lazos afectivos, conleva unha serie de características da que carecen 50, 100 ou 200 personas unhas ao lado de outra con un consumo individual de todo. De entretenimento, de tal. Entón, é unha xeración que medra sin unha noción da colectividade, da comunidade e, polo tanto, do poder da unión, que é básica para a transformación social. Nós sí nos criamos nunha era e nun mundo que era consciente do poder da unión e de que a unión fai a forza, porque na nosa infancia ou na idade adulta ou adolescencia da maioría das persoas que estades aquí, polo xeral, a xuntanza sí que significaba comunidade, sí que significaba colectividade. Na actualidade non é así. De feito, cada vez máis a sociedade é un conxunto de individuos, unha suma de individualidades. Os nosos nenos e as nosas nenas están medrando nese paradigma. As ideas, no sentido platónico da palabra, non nacen por ciencia infusa. As nocións non chegan ao noso cerebro por ciencia infusa. Vivimos nelas, vivimos en nocións. E non se dan as características, as situacións necesarias. Eles non viven dentro desa noción. E nós sí nos criamos nela e botámola en falta. Porque nós sí nos criamos nun mundo comunitario e colectivo. Pero non creo que 1980 ou 1990 sexa 2023. Seguramente, se vamos agora a unha praza, a, non sei,
A Etiopía se pareza máis á Galiza de 1970 a ese nivel que no occidente actual. Pero creo que para que haxa unha transformación necesítase unha noción de poder social, do poder da unión que nos, digamos, na que nos vivimos e nos criamos, en pasado digo, e eles non, e elas non. Outro día escoitaba unha socióloga precisamente falar de que o que tiñan agora, un pouco a través destas redes sociais, do WhatsApp e demais, era unha parasocialización. É dicir, non era unha socialización como tal, sino que era... Moi interesante. Sí, a verdade interesante. que quedeime apuntado co concepto. Ostras, que interesante. Tesme que decir eso, a ver que vale. En calquera caso, estamos aquí para imaginar outros futuros, non? Imaginar estas outras utopías. Entón, eu sí que quería pedirvos como un exercicio de imaginación, de creatividade, e vou vos poñer como exemplo algo que pasou nun dos grupos e que a nos gustounos moito, non? Que foi precisamente despois de varias sesións de traballo alrededor desta utopía, de outro concepto que utilizamos, do de ser vos antepasados, non? Que tamén traballamos moito con esa idea. Un dos grupos, precisamente a parte máis nova do grupo, sí que pensou, non? En que de repente, pues, nun futuro inmediato, produciríase algún tipo de cambio, de punto de inflexión e, a partir de aí, en certa medida relacionado coa emerxencia climática tamén, non? Pois poñámonos en que despois da terceira ola de calor hai unha reacción e hai unha revolución que cambia radicalmente a forma de relacionarnos. Vou vos preguntar a vos, vou vos pedir a vos que me contedes un pouco do que sería esa vosa revolución, esa vosa utopía. É dicir, como vos imaginades ese momento? Ou algún elemento que digades, bueno, pois eu nesa miña utopía ten que estar isto, ten que estar isto presente na comunidade, na sociedade. No, digo porque... No. Pois... Difícil pregunta. Bueno, que eu estou un pouco monotemática hoxe. Hai unha frase de Sabines que di que é algo como que tes que mirar a vida para buscar os remedios da vida. Entón eu sigo coa matraca de hoxe. De Sabines? De Jaime Sabines? Sí, e el fala de saber amar e saber observar. Bueno, está mellor escrito porque non me lembro exactamente como é a cita, non? Pero é algo así, un verso así. Como temos que mirar a vida, teño que ir a mirar a vida para obter os remedios da vida e a receta sei que observar e amar. Pois eu hago por aí, por esa liña, van as miñas utopías. O sea, refete, dicía a principio de todo, eu vivo, o sea, sinto como que hai como unha utopía mutante, é dicir, eu non imaginaba o futuro como de nena, como de adolescente, como agora, é dicir, é normal, tamén malo sería se seguira pensando nas mesmas utopías, non? Pero, bueno, malo é bo tamén, pero, é dicir, vivimos como así, como nunha proxección futura sempre mutante. E eu neste momento, para sorpresa de ninguén, porque levo dito eso pois, todo o rato que levo aquí, é dicir, só son capaz de implicarme e de sentir forza de loita cando penso neso, cando penso en reproducir a vida, en construir alternativas que me permitan pensar, coidar, sentir e estar no mundo, sin máis, sabes? É dicir, un tipo de existencia calmada, tranquila, que me permita, pues eso, escribir e producir coñecemento, aprender cousas, que sempre me permita aprender algo máis, pero que non me impela a extraer constantemente do mundo, das persoas e de todo, máis do que realmente son capaz de digerir, incluso, porque hai como esa tensión que decía ao principio de tal. Despois, inspírame moito, por exemplo, hai unha activista, pero política, un pouco de todo, que é Julia Butelia, que está no Partido dos Indígenas en Francia, e ela fala de como facer unha política de amor revolucionario. E claro, ten un discurso como moi potente, pero realmente constantemente está hablando de amor.
e que de que só eso é revolucionario. E eu penso que falar da vida tamén é revolucionario agora mesmo. E incluso, non sei se, creo que Yayo Herrero e tamén Haragoi fala diso, de que é nas prácticas do cotidiano, nas prácticas cotidianas, onde podemos construir políticas verdadeiramente transformadoras, alternativas e incluso utópicas. Entón, ahora neste momento, estou como constantemente dándolle voltas sobre esos paradigmas. E penso que a miña utopía vai por aí, vai en observar ese tipo de cuestións e colocar esas prioridades. E entón, é unha forma como, creo que dicía antes, de estar no mundo como en profunda reciprocidade, sabes? É dicir, non sei, penso que ao final é unha resposta a esa tensión da hiperproductividade, de estar sempre querendo crecer máis e máis, e acumular máis, e ser o máis de isto ou o máis do outro, e simplemente é como decir, gustaríame parar, gustaríame que o sistema, que o mundo, que todo me permitise simplemente ser e xa está, e non encontrarme sempre con este tipo de tensións que te empuxan a tal, porque ás veces, claro, eu estou vivindo nun contexto privilexiado en moitos sentidos, pero hai veces que este parar é imposible porque vai a vida niso, é dicir, non é o poder parar e tal, é unha vida como moi aristócrata, é dicir, esta cosa de normalmente ninguén só pode permitir, bueno, ninguén non, só uns poucos poden permitirse ese tipo de existencia así, que non é un rollo contemplativo, sino é simplemente, pois eso, como algo que ti estés en contacto con unha esfera social e da túa práctica política que sexa máis do día a día, máis apegada a pequena escala. Sabes? É dicir, non sei se me estou explicando, porque me estou indo así un pouco, pero é un pouco iso, é pensar desde esas pequenas escalas e esas pequenas cousas. Abarcable. Sí, e deixar, en lugar de pensar tanto nos grandes cambios sistémicos, é unirte ás correntes que estén nesa dirección tamén, e contribuir, e facelo en colectivo. Non pensar que ti como individuo, que é un pouco tamén o relato do héroe, de, vale, pois eu como individuo vou cambiar todo e vou construir a miña propia utopía e a miña aldea fantástica, senón pensar que simplemente ti necesitas dos demais. Entón, teres como esa idea da vulnerabilidade no sentido eu dependo dos demais e da responsabilidade no sentido os demais dependen de mí, de como eu coide o territorio, coide as vidas que dependen de mí ou que están cercanas a min e coide do que teño, digamos, as cousas as que afecto. Entón, que sean como esas dúas vertentes, non solamente unha cuestión de recoñecernos como organismos dependentes, e darnos conta de que isto é así, entón pode ser un sentimento de vulnerabilidade, sino que ademais ten ese potencial e ao mesmo tempo adquires esa responsabilidade, que é algo que tamén penso que non temos como moi interiorizado. Nosotros non é fácil interiorizar ou asumir que dependemos de alguén ou dos demais, pero non tanto adquirir esa responsabilidade de como afectamos nós como individuos pequenos a esas grandes escalas que queremos cambiar. Entón, hai unha distancia tan grande que resulta desmobilizadora, porque non, é imposible, como vou afectar coa miña pequena acción a estas grandes cousas sistémicas que hai que cambiar e que tal, e iso desmoviliza, desafecta e non fai que non participes ou que non te unas a esas políticas de amor revolucionario que tratan desde as súas perspectivas de cambiar. E despois tenemos tamén unha teima universalizadora sempre de que as loitas teñen que ser unitarias e os temas teñen que ser unitarios, as xendas son unitarias, entón parece que non podemos convivir se non compartimos unha xenda, por exemplo. Ou se a utopía non é compartida, parece que non podemos convivir nin camiñar xuntos hacia ela. Igual podemos, volvendo aí o rollo dos zapatistas, é un mundo no que quepan outros mundos, pois é isto igual, crear unha utopía na que exista espacio para outras utopías. Esa podría ser a miña utopía, así que non sexa un modelo único, porque nunca vai funcionar. Se volvemos a eso, xa estamos vivindo nun modelo único para gobernarlos a todos, e vemos o que está pasando. Entón, eu camiñaría, sentiría máis motivada a camiñar nesa outra dirección, nun mundo no que sí haya
teñamos espacio para outros mundos e unha utopía na que teñamos espacio para outras utopías. Pois mira, eu... É difícil, a pregunta. Ahora, que conste que, acordándome desto último que decía Cristina, acordeime dun verso de unha das túas últimas cancións, de seguramente, a de que hai máis papismo na loita social, ¿no? Que está... Sí. Bueno... Matar un papa non é unha bala, hai máis papismo na loita social. Sí. Sí, de todos os sitios, entendo que la quería decir con unha utopía onde collan outras utopías, pero unha utopía que respecte a diversidade é unha utopía onde collen outras utopías, non? Porque, claro, eu convivir con outras utopías tampouco lo veo. Como muller, pertencente á clase traballadora e a unha identidade marxinal, non o vexo, porque hai utopías que pasan porque eu non exista. ¿No? Ese é o rollo. Pero bueno, sí, entendo perfectamente o que querías decir e comparto. Pero, por un lado, o que dicías ti, unha cousa que eu imagino, o sea, porque plantexaches medio dúas preguntas, non? Se eu entendí ben, Unha é que vexo máis ou menos factible ou como podo que podo tirar da miña lectura, non? E outra é que me gustaría a mí. Claro. Quedémonos con esta última, quedémonos con que che gustaría a ti, é dicir, que... Bueno, que me gustaría a mí, no, que me gustaría a mí que houvese unha revolución cultural, que a xente tomara conciencia da importancia de ler, de escoitar, de aprender, de que non existe, o sea, como decía o Che Guevara, ainda que o Che Guevara tampouco tamén ten moitas críticas, pero decía ser culto para ser libre. Ser culto para ser libre. Isto é básico, que un dos grandes triunfos do sistema tamén foi pasar de que a xente maior considerase a cultura e a escola un dereito a pasar que o vise como unha imposición aburrida, que non val para nada, que non sei que. Entón, vivimos nunha sociedade en que non hai caldo de cultivo, o sea, non hai posibilidade para unha revolución. Non hai posibilidade para unha revolución cultural. A outra alternativa, que a historia nos ensina por desgraza, que é a única que funciona, é a alternativa dunha revolución violenta. Se no pasado as revolucións violentas foron complicadas, na actualidade moito peor, o sea, calquera disidencia vai ser inmediatamente aplacada. Estamos vendo que hai unha revolución violenta incipiente, non? Con determinadas actuacións de activistas que pois, se tiran un bote de sopa a un cadro de Van Gogh, e estamos vendo que a propia sociedade os criminaliza. Que a xente di, como fan iso? Digo, pero como un pobo, que son os pais, os avós, os tíos deses nenos, poden criminalizar que lle tiren unha lata de tomate a un cadro que non vai existir, porque non vai existir o planeta en 20 anos. Que me importa a min los putos girasoles se non vou ter planeta en 30 anos? E os nosos, os seus propios avós, os seus propios pais e nais, os seus propios tíos, conseguen que toda esa xente se coma o discurso de que son os terroristas. Igual que conseguiron no pasado con 1000 outras loitas. Entón, por desgraza, a historia nos ensina, porque a historia está aí paralela. Outra cousa é que nos guste ou non nos guste as aprendizaxes que tiramos dela. Pero, como di outro, se me permites o folio, aquí les dejo unha lista de todos os derechos que se han conseguido con sonrisas. No, con lágrimas uns poucos. Con lágrimas e sangue. Pero nada máis, porque estes son os que se conseguiron con sorrisos. Porque eu podo votar, eu podo aprender a ler e escribir, eu podo ir a un hospital público, non porque ninguén pedise algo así. Mire, disculpe, somos las sufragistas. Veníamos a pedir si nos dejan votar. Claro. Non votáis? No. Pois sí, que voten. Que voten. No. Non se conseguiu nada diso así. Conseguiuse con violencia e con corpos nas cunetas, que agora xa non sequera se acordan deles e están sen identificar. Pero esa é a realidade. Que pasa? Que é unha realidade moi ingrata e que cando a dis, claro, a xente borraselle o sorriso.
E incluso as persoas que vimos a estes actos a falar, a escoitar, a que tal, vimos que como moi pouca, eu creo, que a xente en xeral non está disposta a pagar o prezo. O prezo que custa o cambio é altísimo. Sempre foi altísimo. E moitas veces ni sequera están dispostos a pagar o prezo de escoitar isto, de escoitar un discurso agre. É que nada pasa. Aí están os cataláns coa revolución dos sorrisos. Levoulles a estar no cárcere por poñer urnas, que podes estar de acordo ou non de acordo, pero calquera tipo de disidencia che vai levar a iso. Entón, por desgracia, a historia o que nos ensina é que non houve ningunha revolución pacifista, e non me poden poñer a Gandhi como exemplo, porque cando xa están desexando desfacerse de ti non é ningún mérito que te vayas. Ningunha revolución pacifista conseguiu absolutamente nada. Entón, é probável que haxa unha revolución violenta de xente nova que se levante en armas porque quere sobrevivir, porque quere un planeta. Eso sería o máis probable dentro do improbable, creo eu. Porque para iso requírese unha unión que creo que en Occidente é moi difícil que se dea. Podería darse en outros territorios. Eu creo que se esa revolución se dá, se aparece xente nova, ca suficiente forza, ca suficiente noción de comunidade para facer unha revolución así non vai ser en Europa, nin en Euroamérica. E, polo tanto, probablemente sexan bombardeados desde o aire, xa directamente. Si é que non sucediu xa e xa foron bombardeados desde o aire e nós non o sabemos, porque xoga o Madrid hoxe. Entón, a realidade é que a cuestión é tan grave que por moito que nos queiramos soñar, temos que decidir entre verdadeiramente querer arreglar as cousas e pasar por tragar o ácido que conleva o diagnóstico ou seguir soñando, pero é que en verdade o futuro é moi negro. É super negro para a nosa xuventude, super negro. E non hai máis que ver como persoas que estades aquí, con perdón, con todo o meu respecto, calquera persoa do perfil das persoas que estamos aquí, escoito a día e digo, hostia, este señor, e por que lle tiraron ao Van Gogh este tomate? Por que lle tiraron? Porque cando teñan 40 anos van se ter que duchar con aceite, que lavar con aceite, porque non hai auga. Porque os procesos oncolóxicos multiplicáronse por 100 nos últimos anos. Parecenche poucos motivos. Porque a nós quedannos como moito X décadas de vida, pero eles están empezando. E toda a súa vida adulta e con sorte a súa senectude a van vivir nunha precariedade total e absoluta. Parecece pouco para botarlle unha puta lata de tomate a un cadro de merda que non vai estar aí se non hai planeta que o soporte. Pero consiguen que os criminalicemos. Consiguen que os vexamos como o perigo. O perigo. O perigo son os nenos que veñen a reclamar sin balas, sin sangue, atención, que os escoiten, existir. E consiguen que os seus propios conxéneres, os seus propios avós, os seus propios pais, as súas propias nais, os consideren os malos. Vamos finos de utopías, Bueno, temos que ir rematando porque xa nos botan de aquí. Pero antes quería, ademais de contarvos o que seguiremos facendo nestas xornadas, quería insistir nesa furna de utopías oscuro, aínda que poda resultar. Hai unha autora que insiste en que non podemos deixarnos arrebatar o dereito a imaginar outros futuros. Non? E, bueno, niso estamos traballando, non? De alguna maneira. O convite siga aí para pousar o
o desexo, esa utopía na Furna, e tamén convidarvos mañá ás 8 neste mesmo espazo. Contaremos con María Reimóndez e contaremos con Laura Castro, coas que falaremos, non? Tamén destas outras narrativas. E o sábado, na Praza Curtidoira, contaremos coa representación das Fillas Bravas e o mito de Casandra, unha peza na que se conxuga tamén a utopía, a emerxencia climática e o humor, tamén tan necesario, non? Nestes momentos. Así que, nada, moitas grazas novamente por estar aquí. E antes de marchar, dar as grazas tamén ao equipo de son que nos permitiu hoxe estar por aquí, a Inés, que non sei se sigue por aí, que nos fixo un currazo tremendo con toda a parte de produción, e, bueno, pues, a Cristina e a Sés por acompañarnos hoxe e por reflexionar tamén sobre eses futuros que nos quedan por diante. Moitas grazas.